Iso, o Ball, sobre todo, primeira, o sea, década dos 2000 e ata 2014-2015. Que hai unha explicación. Por que non seguiu facendo cine? Sí, confirmei o que vos comentaba na reunión previa, porque aquí este programa é un programa serio que fai reunións previas, non como outros podcasts que coñezo. Ainda que non o parece Ainda que non despois parece que que houve isto unha está reunión planificado. previa, porque isto é cero control. Entón, desmíntoche o de que con 4 pesos fixese pelis, porque, por exemplo, o orzamento de Alone in the Dark son 20 millóns de dólares. 20 millóns de dólares. Con iso facen sidos 1, 2 e 3, por exemplo. 20 millóns de dólares. 20 Vale, millóns de entón dólares. eu aquí creo que houve desfalco. Claro, sí. Hai cousiña. Primeiro, Pero si son series B, sí, son... Pero está Moi Christian- cousa que sea serie B, outra cousa Christian que se Slater, dan para tío, facela. que daquela época era Pero que que estaba moi cara a gasolina. Tara Rey tamén. Esto parece esto es cine español, ¿sabes? Parece o que se fala de subvencionar No. películas de Leo Harlem con 7 fillos, cada un dun color, pues Entón, non teño pechado todos os fios porque hai un pouco de desfalco e cousas varias, pero digamos que este señor pedía axudas, logo iba a rodar a países Más nos que baratos. igual, efectivamente, non che salta tal. Pero logo aparte había unha axuda do goberno alemán que consistía este é o Zara das películas, polo que estou vendo, que ¿no? había unha das axudas ao cine, que aquí falamos que en España hai moita axuda tal, vas a Francia e moito máis, e en Alemania unha das axudas que había, resumindo un pouco o concepto, era que se ti che saía a película a perder do que invertiches con respecto a taquilla, Ajá. o goberno compensaba che a quedar a cero. Ojo. Entón, licencia, pum, pum, pum. Claro, isto En taquilla, porque despois de DVD e todo eso aparte. Creo que iba, non sei se é taquilla, pero en algún punto que vale, non rendeu, hai unha compensación de todo isto. Que pasa? Que isto podía ter sentido para unha xente que toma o risco, tal. Claro, cando empezas a ver un patrón, chamémoslle Ball, en 2015 pecharon o grifo deste tipo de axudas. 2015 é o ano que... Por algún motivo, levaron unha lei ao Bundestag que era Levoulles- levoulles 10 anos darvose conta que E isto lembro que pasou que estábamos nunha das clases de... Dixeron, V-Ball foi o peor que fixo Alemanha. Ah, non, o segundo. Claro, eu cando a primeira vez que escoitei sobre esta historia foi a raíz de Ramón Méndez, autor e localizador de xogos como Baldur's Gate 3, Elden Ring e tal. Claro, comentou nunha clase e a única persona que no momento coñecía V-Ball dixo, conocéis V-Ball? Sabes que en Alemania? E eu, non pode ser, tal, que eu rindo só na clase porque nisto tal. eras o Nelson que fixo ja, ja. Sí, era máis ben o Martín, porque logo ben pegaban o resto de compañeros. Pero sí, o sea, unha persoa con poder de cambiar as leis do cine de Alemania. Estamos